A unidade de cabalaría da Policía Nacional xa patrulla os montes pontevedreses. Dende o ano 2013, efectivos deste corpo colaboran durante o verán nas tarefas de prevención dos lumes forestais e na vixilancia do Camiño de Santiago. Los compañeros, sin desmerecer su trabajo, los que van en vehículo, pues llevan una velocidad un poquito más alta que nosotros. Nuestra cadencia de paso nos permite tener mucha visión, tanto en el monte como en el camino. La presencia, por supuesto, es importante. El silencio que nosotros transmitimos, nadie se espera que podamos llegar a estar ni en los montes ni en el camino, por supuesto. Este ano son seis os axentes destinados a Galicia. Estarán na zona ata o mes de setembro no marco do programa de Turismo Seguro. Que ademais en Galicia é especialmente importante porque é ano santo, ano xacobeo. Vai a cubrir a ruta de Redondela, dende Redondela ata Pontevedra, porque a ruta dende Tui ata Redondela vai a estar cuberto por un escuadrón de características similares da Garda Civil, da Garda Civil. Vai a recorrer o camiño portugués para prestar atención especialmente aos peregrinos que transitan polo camiño portugués, pero tamén para a seguridade en xeral do rural. Ubara, Leocadio, Rendal, Heredia, Falcha e Linet son os seis cabalos que forman parte deste escuadrón, animais perfectamente preparados para asumir a tarefa que terán que desempeñar estes meses. El llegar a sitios donde con un vehículo, inclusive todoterreno, no se puede llegar. Nosotros, al final, en un camino con un vehículo puedes acceder, pero nosotros podemos de ir un lugar a otro atravesando de camino en camino. A unidade presentouse esta mañá en Pontevedra no entorno da Ponte do Burgo, unha estampa que xerou gran curiosidade entre os veciños.